A negativa das alcaldesas de Meis e de Cambados a asistir á actividade O Rural contra a Violencia Machista organizada polo GDR do Salnesu e Umia e que partía dende Vilanova non gustou as concelleiras deste municipio. As edís saíron hoxe ao paso para defender o seu alcalde Gonzalo Durán e criticar a decisión das dúas rexedoras. Si elas defenden o feminismo de verdade, o que teñen que facer é defender a todas as mulleres, non só as que pensen como elas. Vale, o feminismo vai deso, de todas. E a violencia de xénero é un tema demasiado grave como para andar xogando e facendo política con el. Nos parece noxento, vale? Personalmente, a mí me parece asqueroso. As concelleiras de Vilanova defenderon as iniciativas de Durán levadas a cabo para loitar pola igualdade e contra a violencia de xénero no municipio. O fin que temos é asesoría judicial e psicológica. Temos persoas que acompañan a xente pois que o necesita. E aquí sempre se rechazou a violencia contra a muller, contra todos, pero sobre todo contra a muller. As concelleiras piden ás alcaldesas que tamén denuncien expresións como a que fixo Durán a Carmela Silva cando sexan expresadas por concelleiros socialistas e pediron a dimisión de ambas rexedoras por deixar de lado as mulleres de Vilanova. Se non están á altura do cargo que ostentan, o que teñen que facer é deixalo e dimitir. Eu estou segurísima que hai moitas máis mulleres no Partido Socialista que están á altura das circunstancias. A marxe deste conflito, dende Vilanova tamén denunciaron o acoso que está sufrindo Gonzalo Durán. Segundo advirten, xa puxeron en mans dos xulgados e das forzas de seguridade unha serie de actos vandálicos contra Durán e a súa familia. Está todo en sede judicial, está todo nas mans da Guardia Civil. Esperamos que nas próximas semanas empecen as detencións dos atentados persoais e familiares que está sufrindo o alcalde de Vilanova de Arousa, Gonzalo Durán. Ao estar en mans dos xulgados, os concelleiros non puideron dar máis detalles, pero pediron aos socialistas de Vilanova que si Gonzalo Durán acosou a algunha muller que o digan claramente e que non fagan falsas acusacións.